Solo lunes. Alguna vez escoitaste o conto de Carapuchiña Vermella? Pois eu vou vos contar unha historia parecida. Eras unha vez unha nena chamada Rosa, máis ben conocida como Carapuchiña Vermella, e lle leva unha cestiña con pan e viño a súa boda. Polo camiño, Carapuchiña Vermella encontrouse co lobo e dixo: "Queres ver conmigo a dar unha voltiña?" "Sí", dille Carapuchiña, "pero só se me levas a casa da miña avoa." Entón, mentras ían a casa da avoa, encontráronse a avoa andando en bicicleta para porse en forma. A avoa montou no coche. Mentras ían de camiño, encontráronse co leñador que íalle poñer unha roda ao seu coche. Todos cantaban felices no coche, mentras ao lobo íanlle sonando máis as tripiñas. Como ao lobo non lle gusta compartir o seu coche, comeuse a Carapuchiña, a avoa e ao leñador. Carapuchiña, a avoa e o leñador